A segunda edición da Expo Degustación da Galiña de Mos foi todo un éxito. A festa gastronómica desenvolveuse en San Xillao de Mos, a parroquia de Castro de Rei, onde se iniciou a recuperación desta raza avícola autóctona de Galicia, que a piques estivo de desaparecer. Sen embargo, cada vez a súa carne é máis valorada e está a aumentar o número de criadores que pasou de 11 no ano 2001 aos preto de 600 da actualidade, dos que o 10% son da Terra Cha. Varios centos de veciños de toda a provincia chegáronse ata San Xillao de Mos para coñecer esta galiña autóctona que é, sobre todo, cárnica e ten unhas características especiais. Unha raza que, aparte de poñer un promedio de 200 ovos ao ano, saca 3 kilos de carne. E as características físicas máis importantes é a cresta, non? A cresta é distinta a outras galiñas, porque a cresta é en chicharro, con 3 filas de chicharro, non? Ten unhas orellas pequenas, a cabeza moi pequeniña. Para criar estas aves son necesarios entre 8 e 9 meses. O seu crecemento lento é motivo polo que estivo a piques de desaparecer. Nos anos 30, un señor recuperou unha raza con uns ovos collidos aquí en esta parroquia. Entón chamoulle Galiña de Mos, pero é unha raza autóctona, unha raza de origen celta, que leva en Galicia moitísimos anos. Pero a clave do éxito da súa recuperación é precisamente o tempo que tardan en criarse, xa que cada vez se valora máis a calidade dos nosos produtos autóctonos. Aquí vemos que a crianza é natural, moi lenta, falábamos de 8 ou 9 meses, entón eso dá un sabor á carne diferente e é apreciado polo consumidor, non? Eso fai que teña moito máis valor e que no ano pasado moveuse máis de 1 millón de euros. Por eso que é unha actividade máis, unha oportunidade máis económica para os criadores desta galiña. Sábeno ben a vintena de criadores que participaron na mostra. En apenas 10 anos, a produción da galiña de Mos pasou de ser case testimonial a ser rendible. Un galo pode chegar a venderse por 60 euros. Estánse vendendo bastantes. Mira, hoxe mismo podía vender esta se quixera, non as vendo. Vendes moi ben esta galiña. E a carne, mata usted un bicho dese, para min é mellor que un capón. Para min. Unha carne máis negra, máis sana, menos grasa. Noutra carpa tivo lugar a degustación. Varios restaurantes da zona repartiron máis de 600 racións. A hora de preparar esta carne, a clave está en cociñala durante ao menos 2 horas. Pouquiño a pouco, para que se vaya facendo, porque é moi dura é cociñar. E logo despois nada máis, hai que facer moito cuidadiño para que non se nos queime e que quede blendiña. Pero para comprobar a teoría, nada mellor que a práctica. O comentario foi xeralizado. Moi rico, está moi ben pasadillo, vamos, é un sabor precioso, de verdade, ten un sabor que gusta ben. Os polos que son criados en cautividade son blandiños, non teñen a consistencia, a textura que ten a carne, comparada con este. Imagínome que tamén a alimentación será distinta que lle dan a este, que non o conozco, non sei. É a primeira vez que veño por este pueblo. Sí, está rico. Totalmente distinto. Tanto o Concello de Castro de Rei como a Vimos amosan a súa satisfacción polo resultado desta edición e continuarán traballando para a posta en valor da galiña de Mos. Mondoñedo pode presumir de ser un dos rincóns culturais máis ricos de Galicia. Foi declarado conxunto histórico artístico en 1985 e posee, ademais, un entorno natural envidiable. Con Xoán de Muxa descubrimos os segredos mellor gardados da antiga capital do Reino de Galicia. Ola camiñantes, hoxe encontrámonos no Concello de Mondoñedo, aquí, na Ponte do Pasatempo, unha ponte que foi testiga de cando pasou por aquí Isabel de Castro, a muller do mariscal Pardo de Cela, e nai de Constanza, da señora que vos dixen outro día que viviu durante moitos anos ali na Torre de Caldaloba, en onde fixo a rebelión aos reis católicos. Era lá polo 17 de decembro de 1483, donde foi decapitado xusto detrás de min, aí na plaza, o mariscal Pardo de Cela e o seu fillo. Ao rodar a súa cabeza, dicindo a palabra credo, credo, credo. Ahora seguimos camiñando por estas callejuelas fantásticas de Mondoñedo e dirixímonos ao río Tronceda e logo ao monasterio dos Picos. Moi buenas, que tal? Vigilando esta fermosa catedral digna donde teñamos para vela, non? Pois se me gusta. Pois nós seguimos o noso camiño. Vamos ao río Tronceda, vamos a unha volta. Moitas gracias. Veña, gracias. Hasta logo. Aquí cerquiña, preto desa fermosa vila de Mondoñedo, está o río Tronceda, un río que posiblemente moitos dos camiñantes non o coñeceréis, pero é un río que merece a pena. E aquí con nós, este río
fermoso, que marca tantísima historia porque pasa por Mondoñedo. E isto é un río, e ademais son imitacións. Vide conmigo a ver semejante lugar. Buena, camiñantes, pois aquí estamos xunto ao Mosteiro dos Picos con un sol precioso para estas fechas e cunhas vistas divinas que están sempre. Moitas gracias por estar con nós e véxote no seguinte camiño. E así terminamos. Deixámosles coa visita ao Centro de Artesanía e Deseño de Escolares Lucenses a Mostra Internacional de Leonardo da Vinci, coa que o centro conmemora o seu 15º aniversario. Grazas por acompañarnos, voltamos a vindeira semana. Alumnos do terceiro curso de primaria do EIS As Mercedes visitaron a exposición Leonardo da Vinci e la música no Centro de Artesanía e Diseño da Deputación de Lugo. Nela mósanse facsímiles, experimentos musicais interactivos e instrumentos pensados por Leonardo e elaborados por prestixiosos luthiers de todo o mundo, entre o que se atopa Luciano Pérez, actual responsable técnico da colección permanente de instrumentos do Central. Isto forma parte do programa de difusión que desde a colección permanente de instrumentos musicais do Centro de Artesanía e Deseño estamos levando a cabo para achegar o patrimonio musical á sociedade. Así que esta exposición leonardiana de Lugo é a primeira que se celebra en Galicia, forma parte dos actos de conmemoración do 15º aniversario de creación do Centro de Artesanía e Deseño. A exposición recolle 20 instrumentos tan singulares como un órgano de papel, a viola organista, carracas, tambores ou a lira de prata en forma de cola de cabalo. Todos eles creados a partir dos deseños que Leonardo da Vinci plasmou nos seus manuscritos. Parece increíble que en el Renacimiento hicieran estos instrumentos que parecen simples, pero en realidad son complicados, y que a Leonardo da Vinci también no solo se dedicara a hacer instrumentos, tamén le gustaba la música, hacía cuadros, de todo. A exposición neste caso serve como complemento ao programa educativo dos centros. O que máis me gustou foi as caracas de tubo porque me parece moi original e moi melódico, ya que todo me gusta, pero me destacó mucho porque me gusta, no sé, es original. Esta exposición está bien por los diferentes instrumentos de la antigüedad que Leonardo creó y que nunca habíamos visto. Está muy bien ver estos instrumentos. Alguno parece extraño, pero son bonitos e seguro que sonaban moi ben. Esta mostra xa percorreu as mellores salas de Italia, Francia, Xapón ou México. Leonardo e la música estará aberto ao público ata o vindeiro 31 de xaneiro. E aquí Leonardo da Vinci introdujo tres innovaciones. La primera